Ola! No vídeo de hoxe imos facer algo que non fixemos ata agora, imos sair deixar de falar da lingua, da historia, e imos facer algo que se vos gusta, pois podemos continuar facendo vídeos así e se non, pois deixámolo e non pasa nada. O caso, as redes sociais hoxe están moi presentes na nosa vida diaria, como todos sabemos. Non vou vir falar das redes sociais, que conste. E o caso é que nelas, podemos pasar un bo momento, sobre todo, polo menos dentro do meu punto de vista persoal, en Twitter, na que rede social na que te podes atopar a chea de cousas moi entretidas e que, para min, pois, nunca te aburres, non, mirando iso. Como moitas veces se ven cousas pois bastante interesantes e bastante sorprendentes, decidín pois recopilar algunhas delas e comentalas aquí con vos nada, que se vos gusta o dito podemos seguir con isto e se non pois deixar a serie abandonada. E comezamos ca primeira noticia, eu lereina por aquí, está en castelán pero eu traduzo ao galego, non pasa nada. Un tiburón ataca un surfista e este prefire ir a recuperarse ao bar no lugar do hospital. A víctima, surfista de 23 anos, Frank Orbuck, ou como se diga, foi atacado por un tiburón e en vez de acudir ao hospital, acabou no bar da praia tomando cañas. Increíble, simplemente increíble. A ver, está claro que pola vida hai xente de todo tipo, pero, xente que chega despois de ser atacado por un tiburón, no lugar de, non sei, acudir a, polo menos, onde están os socorristas ou chamar a emerxencias, non, vaise pa o bar e, pois, supoño que con cerveza pasará todo. Cada un fai o que lle parece, pero a min esta noticia, a verdade, pareceume moi impactante e bastante sorprendente cando a lín. Home, colega, que pasa, tío? Home, que meu, pois, nada, colega, estiven aí, chaval, a surfear e mira, un rasguño aí, sufrín, pero nada, vamos tomar unhas cañas, non? Que carallo che pasou? Nada, pois, tío, un tiburón aí que nada, que me mordeu un pouco, pero nada, isto cun par de cervezas acabase, non pasa nada. Despois temos un tuit de Alberto Núñez Feijóo que, me chamou moito a atención tamén, que bastante xente estivo comentando vindo de quen ven, pois moi sorprendente non é a verdade, pero a verdade é que cando o lees, pois hai unha palabra que resalta moito á vista. E baixo a miña opinión, pois tampouco facía falta que puxeras a palabra en grande, Feijóo, porque xa todo mundo sabemos que eres moi galego e que o das todo polo noso povo, vale? Así que, non queremos que des evidencias de outra cousa que non eres. Pero o curioso disto é que se nos poñemos a leilo, pois sería algo así que vamos a intentalo. Como non en castelán, pero diría o seguinte. Enhorabuena Irene Montero y Pablo Iglesias. Gracias a Aitán entráis en el club de las familias numerosas que tanto necesita ¡España! Nos alegramos mucho. Esperemos que cando toque falar de Galiza faga o mesmo, pero xa sabemos que non vai ser así. E para continuar con tweets así un pouco que teñan que ver con políticos / política, vou falar de outra cousa que tamén me chamou moito a atención que, daría para outro vídeo, pero que xa que estamos vouno a comentar neste, non? Pois, por que non? E aquí hai outro tuit que di o seguinte: los homenajes al fascismo campan por España. Outra vez España, non sei por que, tan rechamante. O caso é que o resto xa podedes ler vos, podedes pausar o vídeo e ver o que pon este tuit. Como digo, podería dar para facer outro vídeo que tivera, que englobar un pouco o que ven sendo a liberdade de expresión. É que eu non sei, a verdade, se é moi normal que nun territorio, se proíban certas cousas e se
permitan pois certas outras, non? É que realmente hai moitas manifestacións fascistas deste tipo e non vexo que se faga moito ao respecto, máis ben parece que se banaliza a situación cando realmente si se deberían tomar medidas un pouco máis severas. E mentras isto ocorre, despois ven xente falando pois de que hai un grupo no que hai un ex integrante de ETA xa se pretende prohibir a actuación dese grupo e cousas tan raras que, bueno, vemos por aí. E con isto tampouco nin defendo ETA, nin defendo o fascismo, evidentemente, non? Pero eu o que digo é que se está tomando decisións, que se tomen as mesmas decisións para ambos lados, non para un só, non que se reprima moito unha cousa e que outra se deixe. Que conste que tamén, bueno, eu creo que a liberdade de expresión, pois, bueno, eso é outra cousa que poderemos falar noutro vídeo. Despois tamén vin outra cousa que é moi interesante, publicado por o Twitter, bueno, por El País, non? Que puxo un tweet que estades lendo por aquí, que di a seguinte cousa. Pregunta se un rapaz de 7 anos ten razón ao contradicir ao seu profesor. Bueno, contradicir. É que a verdade é que se o pensamos, creo que este rapaz pois é algo que fora de serie, non? Que rasoa demasiado e, bueno, creo que para min costoume entendelo, pero para min a profesora aquí creo que igual debería de especificar un pouco máis pois o enunciado, non? Pero o caso non é isto, é que o caso é que hai moitos adultos que começaron a falar disto bueno, que a verdade creo que se fixo algo viral ou bastante viral. É increíble. Podedes deixar nos comentarios, pareceme algo bastante interesante. Que creedes vos a quen lles a razón? A profesora ou o rapaz? Ao meu parecer, bueno, segundo o enunciado pide que escribas os números seguintes, pero claro, un pode pensar que che manda escribir os números seguintes que aparecen aí tal cal, o 10, o 98, pero, se o pensamos doutra forma, tamén pode significar que escribas o número seguinte e ese número. E, bueno, baixo a miña opinión, dixo, o enunciado está bastante escueto e debería facer un pouco máis claro. Dende esta canle non pretendemos subestimar a intelixencia de ninguén, pero o creador é tan parvo que tenta explicar o que pode parecer máis obvio. Desculpen as molestias. É que conste que este rapaz parece un bo filósofo, así que espero que lle vaya moi ben na súa carreira filosófica. De feito, parece moi admirador de Sócrates. De Sócrates por decir algo. Pero, bueno, vamos á seguinte cousa interesante que un se atopa polas redes sociais. E, bueno, para ir acabando podemos comentar esta foto que, bueno, non hai nada que comentar realmente. Son dous homes bicándose que en algún país como Rusia pode parecer un escándalo, sí. Bueno, non hai moito máis que comentar. Parece un xesto pois bastante reivindicativo e que, mira, pois que fixaron ben, que non teñen nada que esconder, así que nada. Bueno, esta foto que iso, que é moi reivindicativa. Porque, se mal non entendo, creo que hai como unha lei en Rusia que proíbe manifestacións homosexuais ou algo así na calle. Bueno, unha tontería, pero en fin, que o mundo está escarallado. Relacionado con isto, tamén temos, isto creo que vin en Instagram, efectivamente, temos unha cousa en Rusia que é unha organización homofóbica chamada bueno, o caso. Unha organización homofóbica que ten unha lista como se se tratara da Inquisición na que aparece xente pertencente ao colectivo LGTB. E esa xente son xente que parece ser pretenden matar. Isto parece unha total barbaridade. Non sei se a gente tomou cargo nisto, pero espero que a situación mellore e que non vaya a máis. O caso, hai que ver o punto que chega a estupidez humana e tamén hai que tomar en consideración
o feito de que a ultradereita cada vez está aumentando máis, que de alguna forma teremos que parar isto, a ver onde vamos a parar, esperemos que se free canto antes e que estas accións vayan tomar polo cu. E xa para acabar, se isto vos parece que aínda non demostrou suficientemente a onde chega a estupidez humana, hai un vídeo en YouTube dun home que está provocando a un bisonte. E si, o tipo foi condenado ao cárcere, pero xa me diredes que lle fixo o bisonte ao tipo para ter que provocalo e andar a... Bueno, realmente non sei moi ben o que lle dixo, pero para andar a increpar a un pobre animal que nada lle fixo. E con isto creo que chegamos a unha grande reflexión final. É que o ser humano ten unha estupidez enorme en riba. Bueno, que en fin, creémonos os reis do mundo e que cada vez máis xente sen sentido anda polo mundo e que cada vez imos a peor e tal e cual e cual. Bueno, non teño moito máis que dicir, espero que vos gustara iso. E se foi así, pois podedes deixar un like e suscribirvos á miña canle e nada máis. Espero que vos gustara, volvo a repetir, e vémonos no próximo vídeo. Veña, un saúdo e ata a próxima. Dalle un like e non te pases ca cervexa. Como non sei o que cantar, hai que esperar 20 segundos. Dijo que vos suscribades a miña canle. Por favor, deixa un like.